Suplantación de identidad. O Bloque Nacionalista Galego é unha marca e o PP é unha marca. Non pode suplantar. Porque escollen a túa e a miña e non escollen a de... A nosa hai un montón delas, PPs como Porque non collen a de Xinzo... Que coincidencia as dúas de Trasmiras. Pois a nosa fixemos aí unha maña, volvemos a pôr a organización do dos. E volvemos a chimpar. Nada. Pois non nos confíes de que hai unha mão negra por detrás porque non hai. Pero o Facebook é o que o... É moi raro que sexa Trasmiras, porque o leguito encima os dous. Que pasa? Que nós temos menos cuidado en Cardosa, pero cando estaba outro día a min dixeron que eu ni dene, pero dixen Óscar, oye, mira, temos que pegar o perfil. Entonces, ni me de conta que cando vos publicades eso, digo, hostia, pues esta non vai xa. A ver, a nosa Facebook vamos en 2 meses. Lemos 2 meses batallando con el. Pasando correos a 20.000 sitios. Creo que o mismo día Que non hai mismo día actuado. farían inspección Non é raro, porque hai PP Xinzo de todos os eu che podo dar unha explicación, pero non teño eu. É igual que Trasmiras, a marcha de outros pasamos o igual. Bueno, estamos. Te grabamos xa. Bos días, benvidos a unha sesión ordinaria do Pleno. Darlle a benvida a nosa compañeira que xa volve estar a 100%, do que penso que nos congratulamos todos. Nada, primeiro punto, aprobación da acta da sesión anterior do 27 de 3 do 2025. Se tedes algún... A acta está ben redactada, pero... Queda pendiente de contestación unha pregunta. Unha pregunta, e vostede dixo... Ao final, contesto. Decreto 127-128, o expediente de vertidos, que tamén o deixo pendiente no anterior. Está na acta anotada. Neste pleno. Vale, pues miramos. Está na acta deste pleno. Ao final mirámoslo. Vale. Así seguimos cos puntos e cos debates se proceden. Vale. Segundo punto, proposta de alcaldía. Vale, déxame o teu texto con os que quedaron máis baixo. Proposta de alcaldía. Ben, recibimos un escrito por parte da asociación do Padroado do Museo Etnolóxico da Limia, na que se nos pide, igual que en outras ocasións, unha solicitude de concesión do Día das Letras Galegas do ano 2026 a Antón Tovar. Entonces, doulle lectura ao escrito que nos mandan, logo dos actos de celebración do centenario do seu nacemento, 2021, e do seu 20º cabodano do 2024. Son moitas as entidades públicas e privadas que venen significando e reivindicando a difusión do legado literario do escritor limiao do Concello de Veiga, o Centro de Cultura Popular do Limia, o Museo Etnolóxico da Limia, o Concello de Vilar de Santos, o Concello de Xenzo de Limia, o Concello de Cultura Galega, Consello de Cultura Galega, o Liceo de Ourense, o Ateneo de Ourense, o Parlamento de Galicia, o PEN Clube de Galicia, a INSO dos Poetas, a Asociación de Escritores en Lingua Galega, a Secretaría Xeral de Política Lingüística, etc. Dentro deste etcétera creo que tamén debía estar o Concello de Trasmiras en outras ocasións. Creadores e intelectuais teñen manifestado
a súa adhesión a esta iniciativa. Antón Tobar Bobillo, A Pereira, Reiré de Veiga, 1921, Ourense, 2004. É unha das voces líricas máis importantes da literatura galega na segunda metade do século XX, poeta de maiúsculo, en palabras do académico Xesús Alonso Montero, o seu valedor incondicional. Tobar é autor de 7 poemarios que van de Arredores de 1962 a Cadáver, Adiado, 2001. Creación existencial na procura de entender e explicar a condición humana, que se acrecenta con dous radicais libros de memorias: Diario sin datas, en 1987, e Diario dun vello revoltado, no 2001. E cun sorprendente conxunto de relatos, A grande ilusión e outros contos, 1990. Desde o Museo da Limia, Vilar de Santos, consideramos que o poeta limiao é moi merecente de que se lle adique o Día das Letras Galegas do ano 2026 xusto recoñecemento institucional á calidade artística da súa creación. Acórdase por unanimidade, supoño que Sí, non hai problema. que está ben redactado. Primeiro, reiterarlle á Real Academia Galega a demanda de que lle otorgue o Día das Letras Galegas de 2026 a Antón Tobar Bobillo. E segundo, instar aos concellos da Limia, asociacións culturais e Deputación Provincial de Ourense a que se adiran á petición formulada polo Museo da Limia. Vale, xa expresamos o voto, eu creo que é algo no que estamos de acordo todos. Vale. Terceiro punto, moción do Grupo Municipal do Partido Popular. Paso a lela. Emilio José Pazos Ocea, na súa condición de membro do Grupo Popular no Concello de Trasmiras, con base ao previsto nos artigos 91 e 97 do ROF, e de acordo coa Lei Base Reguladora de Réximen Local e o Regulamento da Corporación, presenta a seguinte moción relativa á demanda ao Goberno de España, a DIF e Renfe en relación á estación A Agudiña Porta de Galicia, para o seu debate no pleno da Corporación, tendo en conta a seguinte exposición de motivos. Pasado o 12 de maio, o Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible anunciou que melloraría os tempos de viaxe e aumentaría o número de prazas disponibles no corredor ferroviario de alta velocidade Galicia-Madrid para viaxar a partir do 9 de xuño, data na que Renfe poñería en marcha unha nova oferta con máis trens da serie 106 en circulación en sustitución dos tradicionais Albia. O certo é que non todas as estacións deste corredor verán mellorados os seus servicios. Pola contra, hai algunhas que se ven moi perxudicadas, como a Ourensá de Agudiña, Porta de Galicia. Vexamos, sentido Madrid-Chamartín, Clara Campoamor. Na actualidade, hai 4 trens que recollen viaxeiros e saen da Agudiña con destino a Madrid, un Hablo das 8:28, un Albia das 13:44, un Albia das 9:14 e un AVE das 19:27. A partir do 9 de xuño só sairán trens, un Hablo ás 12:08, ás 08, un Albia ás 13:42 e un Hablo ás 17:45. Por recalcar, eu xa solo con isto, non sei cal vai ser o voso sentido de voto, pero que vas facer a unha persona que vai a ida por volta a facer un traballo ou a ter unha reunión en Madrid, estas horas non son horas. Entonces o que se pretende é que as horas de parada que teñan que teñamos en Agudiña, que sean viables para salir a primeira hora da mañá e poder estar de volta a
a noite, iso é fundamental. O que xa, pois oye, ven de vacacións, ven a outras cousas, pois xa ten máis flexibilidade. Ahora, os que temos usado ese tren, e me consta que hai veciños de Trasmiras que utilizan eses horarios, son horarios que non son viables para utilizar o tren. Por eso o motivo de presentar esta moción. Con estes cambios pérdese o primeiro servicio matinal que permitía chegar a Madrid ás 10:30 e aproveitar boa parte da mañá na capital. A partir do 9 de xuño, os viaxeiros que monten na Godiña non chegasen a Madrid antes das 14:08, sendo imposible aproveitar a mañá para realizar xestións e se quixesen regresar o mesmo día só terían 4 horas hábiles na capital, xa que ás 18:06 sae o último tren de volta para a Godiña, sentido a Godiña Porta de Galicia. Na actualidade hai 5 trens que saen de Madrid e para a Godiña, son os das 6:15, 1:15, 17:08, 18:25 e 19:17. A partir do 9 de xuño só sairán 3 de Madrid con parada na Godiña. Un hablo ás 8:25, un albia ás 1:20 e un hablo ás 18:06. Pérdense 2 servicios. Sinalar que a estación Porta de Galicia atende a demanda de máis dos veciños desta localidade, dos habitantes das comarcas de Monterrey, Viana e Valdeorras, e da área do distrito de tras os montes, diría, non? Próxima a Chaves e a Vilarreal. Tamén é moi utilizada por peregrinos da Vía da Prata que chegan aquí e inician nesa localidade o Camiño de Santiago. Destacar tamén que o número de usuarios desta estación non parou de crecer desde a súa inauguración en decembro de 2021, pois xa foron por 107.400 viaxeiros os que subiron ou baixaron nesta terminal, deles 38.600 no pasado ano 2024. Os usuarios do ferrocarril desta estación séntense moi perxudicados por estes horarios e é por iso polo que demandamos no seu nome unha pronta rectificación. Os monumentais investimentos realizados con cargo ao erario público para construir a línea a LAV, a línea de alta velocidade a Galicia, deben servir con racionalidade e solidaridade para que todos os usuarios das estacións de alta velocidade no seu percorrido vexan satisfeitas as súas necesidades de mobilidade. O Goberno e Renfe deben rectificar estas injustas decisións que se tomaron por presións de certo alcalde de gran cidade que o que fan é desprezar aos habitantes do interior de Galicia, xa que para gañar entre 10 e 20 minutos de viaxe maltratan a Ourense e en xeral a estación da Godiña en particular, debéndose repoñer paradas na Godiña e uns horarios razoables para os usuarios. En virtude de todo o exposto, o Grupo Provincial Popular propón ao Pleno os seguintes asuntos. Do mesmo xeito, na estación de Godiña nunca se puideron acceder aos descontos de trens de media distancia como nas outras estacións por motivos de Renfe, nunca o aclarou, facendo que o coste do billete sexa moi superior ás outras estacións, causándolle aos usuarios deste servicio que viven no rural e este é o seu medio de transporte público para ir ao médico ou a realizar xestións na capitalidade provincial ou nacional, un sobrecusto que non é xusto respecto a outros usuarios, descontos que se aplican en traxectos como a Ourense e a Coruña, por exemplo. Ademais, a estación de Godiña Porta de Galicia presenta un gran desleixo
por parte do goberno central e de, isto supoño que será a DIF, ao non querer dotar de ascensores a de bandita estación, facendo que os usuarios con discapacidade teñan que usar unha rampa de aproximadamente 100 metros de lonxitude. Nunha estación de máis de 4 millóns de euros e cun gran movimento de viaxeiros, como xa foi detallado, o aforro de 80.000 euros non é motivo para non dotar dunha infraestructura xa demandada dende os colectivos como a COGAME, 11 e COCEMFE. Ascensores que xa foi proxectado e quedou o oco onde hoxe en día existe un xardín e que fai que entre o frío cara á sala de espera ao estar descoberto. En virtude de todo o exposto, o Grupo Provincial Popular propón ao Pleno os seguintes acordos: reclamar ao Goberno de España e a Renfe que manteña todos os servicios en número de paradas de tren como na actualidade e as potencie. Segundo, reclamar ao Goberno de España e a Renfe que aplique todos os descontos como os que se aplican noutras estacións de alta velocidade. E terceiro, reclamar ao Goberno de España e a DIF que doten de ascensores a estación de Agudiña como nas outras estacións de alta velocidade. Ourense, a 26 de maio de 2025. Se tedes algo que aportar ou dicir? Non. Votos a favor? Vale, por sentido común, todo o que sexa gañar servicios, esa parte, pois é importante como facemos mención, a min pareceme moi ben que desde Vigo Ourense, por non dicir por xeralizar, que os veciños de Ourense ou por razóns económicas, por razóns de rentabilidade, que se lle melloren as condicións. Pareceme perfecto. Agora, que non sea en detrimento das persoas que vivimos no rural e que por necesidades de traballo, ocio ou calquera motivo persoal que poida ter unha persoa en Tres Miras, Xinzo ou Verín ou onde sea, que teña, que poida xogar cas mesmas condicións que pode xogar unha persoa destas cidades. Se estamos falando de que queremos potenciar rural e que queremos, digamos, igualdad no rural, tens que empezar por unha discriminación positiva. Non queda outra, evidentemente que os que podamos ir desde Tres Miras ao Renfe ou a Agudiña non vamos a manter unha línea, eso está claro, pero home, tamén o día que tes necesidade tamén non terás que quitarche. Eso é o que para min o que sintetiza esta moción que traemos ao pleno. Vale, ben, pareceme ben que sea aprobado por unanimidade. Cuarto punto, decretos e resolucións. A mí gustaríame facer unha consulta, unha pregunta. Vexo que tanto no decreto 24 como no decreto 31 sale unha obra de mellora de saneamento en Vilaseca. Gustaríame preguntar se esa obra está rematada. A día de hoxe non. A día de hoxe non? Non, de feito non temos acta tuveron que paralizar a obra porque a auga que salía e a auga que levaban as cauces era imposible traballar. De feito, a vista está que andar ca máquina nesa pista quedou bastante deteriorada e habrá que arreglala. Por qué? Porque tiñamos esa necesidade de facer esa obra, inda que sea nesa época. Pois, como a todo, sabedes que estamos tramitando
todos os procedementos administrativos necesarios para pôr en marcha a licitación do cemiterio de Vilaseca, de Trasmiras, situado en Vilaseca, do concello de Trasmiras, situado en Vilaseca, e unha das condicións que tiñamos que solventar, e así vos lo trasladei nos plegos, tiñamos unha deficiencia con Confederación Hidrográfica. No seu día non se lle deixara o caudal asignado ao canal de concentración parcelaria que pasa por Vilaseca, entonces Confederación Hidrográfica non nos autorizaba os brequidos a ese canal de Vilaseca. Si non nos autorizan os brequidos a ese canal de Vilaseca, non podemos xustificar no plan parcial a donde van os brequidos do cementerio. Entonces tiñamos unha aprobación do plan parcial condicionado a que antes de maio tiñamos que executar esa obra para corrixir unhas deficiencias que había no vertido ese. Entonces, como tiñamos de prazo maio, o que pensamos é esperamos a facelas a maio por culpa de que xa melloraría o tempo. Este ano veo como veo o tempo, non parou de chover hasta fai nada. Entonces tuvemos que meter a licitar a obra e sacar a obra para diante por cumplir o plazo que nos marcaba Confederación Hidrográfica. A día de hoxe está todo pendiente da acta de recepción da obra. O que falta é eso, o que falta é facerlle as arquetas de toma de muestras e reparar a pista para deixala nas condicións que están. É o que falta. Do resto está todo en orden. E afecta que sexa, o sea, o cementerio afectalle que sexa na zona da Peneda, o tema do saneamento? O saneamento, aí vaise legalizar todo o saneamento. O sea, afecta a toda a aldea de Vilaseca. Sí, a toda a aldea de Vilaseca. Entonces, a partir de aí era algún trámite que tiñamos que facer, senón non tiñamos a aprobación. O que nos pedían era algo inviable. Pedíanos a outra solución era por filtración, e era unha obra descomunal e que era totalmente inviable. De pouco vale querer meter filtración en Vilaseca cando durante todo o inverno iban a estar os pozos de filtración cheos de auga. O sea, é inviable, totalmente inviable. Que pasa? Logrouse corrixir ese defecto que non entendíamos por que nos denegaban o vertido. É que non ten xeito que me digan que ese canal que non leva auga para poder verter, como poden estar, donde van as verteduras que teñen otorgadas Confederación Hidrográfica por riba de Nocelo e por riba de Escornabois? Donde van? Se hai regatos en Escornabois e hai regatos en Nocelo que teñen o caudal asignado por Confederación, donde van eses caudales? Temos o Guadiana en Vilaseca ou que morre e volve a nacer? Non. Entonces era algo que había que arreglar e era lógico que nos deran un vertido, porque o problema era ese. O problema era que non, e a eles non lle constaba que nese canal que había auga para poder verter. É algo que nos está retrasando a licitación. Esperemos que unha vez que lle comunicamos á Confederación Hidrográfica que está a obra feita, que poden vir revisala, nos den o ok para poder iniciar a licitación do cementerio. As outras requerimentos que tamén temos pendientes, como por exemplo, sabedes, de unha, como se chama?
Bernario deles? No, un estudio arqueolóxico. No, De Bernario... patrimonio. Estou falando do cementerio de Iglesias, Sí. alá baixo mucha. O estudio geotécnico e hidráulico, yo arqueolóxico, a prospección arqueolóxica, que na obra donde se vai a realizar o que é o destierro, que non hai nada de interés patrimonial. Espero que non fago conta e yo que me trasladan os arqueólogos que o están levando é que seguramente que allí non hai nada, porque é a parte norte. Entonces, por lógica, os de antes planeaban mellor os pueblos que planeábamos nós. Entonces, o lógico que nos dice é que do Altiño que foran ao sur, que foran a cara sur, non a cara norte, que medraran a cara norte, o que é o asentamento castrexo que puidera haber habido no alto do muro. Vale, entonces foi por culpa deso, de que había que facer así ou así por cumplimentar o plazo que nos daban Confederación Hidrográfica. Senón, se foran noutras condicións, pois hubiéramos esperado un pouco máis a que secara, a que non houbera tanta corriente de agua, pero que é verdad, ese desagüe ten que coller auga de manantial ou de algo, porque é un animalado que está correndo hoxe. Se pasades por ali de lo ver que hai moitísima auga, e era enviable traballar e fraguar as arquetas ca auga que corría. Auga hai, o que pasa que, bueno, a min trasladábame esta petición aos veciños que preguntara si estaba rematada a obra. Non. Polo estado no que estaba. Non está rematada porque faltan as arquetas que hai que demuestras que nos obliga a Confederación a ter. Deus meter os tubos, porque, oye, sempre lle dar salida, empezas de baixo e sempre che vai salindo auga cara abaixo, traballas en seco, pero as arquetas para deixalas metidas nos tubos, cando tens que pola na salida e outra xusto antes do vertido, tens que traballar ca auga, non che queda outra. Entonces, a ver, agora viñeron estes días, non sei, entre onte e antronte, non sei se trouxeron o fin de obra. Non, vale, pois non. Aí maquinaria non hai, Vale, pois nos próximos días seguramente xa termine. Ademais, aparte, xa se pode empezar a traballar ali, que xa estes días de calor xa se lle notou a agua. Vale, máis? Non tedes máis. Punto número 5, rogos e preguntas. Sí. Vale, teño dúas cuestións. A primeira sobre a obra da mellora do Camiño de Davides, que tiña un presuposto de 86.955,10 euros, iba incluída, e encargouse ya coa Viastec. Iniciáronse as obras, os antecedentes, máis que nada, para entender despois o final. Iniciáronse as obras o 17 de xulio de 2024. Finalízase o 5 de setembro de 2024. E según consta na documentación do expediente, pero según se establece no prego de cláusulas administrativas, a empresa adxudicataria comprometeuse a finalizar a obra o 19 de agosto de 2024. Plazo o local se lle deron puntos na contratación da obra fronte a outras empresas ao non cumprilo, incumpliu unha das condicións da súa oferta que foron determinantes para a súa adxudicación. Polo tanto, a empresa adxudicataria incumpliu o contrato. E unha vez que se verifica por escrito este incumprimento, debería de haberse falado coa empresa adxudicataria para que xustifique os motivos do retraso e iniciar o expediente de imposición de penalidades durante a execución da obra ou esperar a que se executara por completo e impoñer as penalidades según o establecido na cláusula 23 do prego de cláusulas administrativas dentro do plazo de garantía que finaliza o 29 de agosto de 2025. Unha vez calculadas a cuantía aproximada, serían en torno aos 12.935,46 euros. Preguntou, fíxose algo sobre
Usted mesmo me está dicindo que Eu estou preguntando desde o Concello se lle requeriu a día de hoxe non se iniciou nada. Vale. A día de hoxe. É consciente de que ten o plazo o 29 de agosto de 2025, non? Por se acaso se me está recordando usted. Bueno, pois por iso yo recordo. Vale. Vaise referir a unha empresa, O que este dentro da lei. pois iso está dentro da lei porque está no prego de cláusulas administrativas. Bien. Creo que o sabe. O que este dentro da lei. Sí. Xa lle citei o artículo tamén. Vale. Perfecto. E pode facer vostede o cálculo, como fixen eu. O que este dentro da lei. Vale. Despois tamén sobre a contratación de brigadas de incendios no ano 2024. Quería preguntarlle se sabe que tipo de proceso de contratación se realizou para conformar as brigadas de incendios do Concello de Trasmiras do ano 24, porque según as bases do proceso selectivo dese ano e a Lei 2/2015 do 29 de abril de Emprego Público de Galicia que rige todos os procesos selectivos públicos da comunidade, primeiro teríase que realizar a fase de oposición que é eliminatoria e unha vez superada esta por os participantes pasarían a fase de concurso, baremación de méritos, donde se baremaría por un lado a formación e por outro lado a experiencia profesional. Pero que se fixo neste proceso? O tribunal encargado, pois totalmente o contrario. Por un lado, facendo primeiro a fase do concurso e despois a fase da oposición, como se indica no documento en resolución da alcaldía que aproba a lista definitiva de valoración de méritos ás 9:30 e a proba práctica, que sería a fase de oposición, ás 10:30 do día 8 de xullo. Atendendo a que criterios se fai isto no proceso selectivo? Cando todos os procesos selectivos se fan da mesma forma e nas bases dese mesmo proceso o indica claramente. Por que se fixo así? Vale. Na verdade é que baseándome no que vostede me está dicindo... É documentación que está no Concello. Vale, e aparte as bases da convocatoria deste proceso selectivo. Toda a documentación que hai no Concello na miña cabeza non está. Non, pero todos os procesos selectivos... Déxeme falar, permítame. Se lle teño dito máis veces que non estábamos nun bar. Entonces, de eso debería tomar vostede moita nota. Perfecto. Eu estoulle dicindo que faga a súa exposición, faga a súa... pero non interrompa, porque entonces vamos mal. Vale? Entonces, eu o que lle estou dicindo é que, e quero lle deixar moi claro, sobre todo polo tono ese que pon, sobre todo por ese tonillo, ese tono, non, porque eu tamén non sei por. Bueno, pues non son tono moi amigo. Entonces, sobre todo por ese tono que pon, usted tenlle que quedar claro, ou non sei se é que o teatro vai así, desta forma, vai desta a oposición, o mellor agora, a oposición política agora mellor é máis teatro que outra cousa. Sobre todo porque hai unha cousa que aclarar. Neste Concello, e para que o sepan os veciños que nos están escoitando, non hai previa aos plenos. O sea, eu non teño constancia das preguntas que me van a facer ustedes. E non está, eu non traigo a documentación ao pleno do que ustedes me preguntan. Ustedes son moi libres de preguntar o que queiran. Entonces, eu non me teño na miña cabeza todos os expedientes do Concello. Vostede aí está me dando datos que a mí hoxe, agora mesmo, neste mesmo momento, eu non teño na cabeza. Entonces, eu non sei se me está metendo un gol por a escuadra coas cifras e coas datos, ou se son certos ou se son mentiras. Vale, eu o que sí que lle podo asegurar é que desde o Concello delegamos todos os procesos de selección nun equipo técnico da Diputación, precisamente porque o Concello de Trasmiras non ten equipo técnico de personal. Entonces, o que fago é delegar no personal técnico que ten a Diputación para que colla e veña a facer as probas e que se faga o cargo da selección, dando por feito de que o fan conforme a lei e conforme a legalidade, dando por feito.
dando por feito. Eu dou por feito. Ten esas mesmas bases as deste ano publicadas. Perfecto. E ten documentación acreditativa do Concello que pode comprobarse, tomar as notas despois. A día de hoxe, repítolle, primeiro fala unha, despois fala o outro. Vale. Estamos de acordo? Porque senón o que vamos a facer é aprobar un procedimento que sabe que o podemos facer e non quería chegar a eso. A que cada un teña os seus tempos e a súa intervención. Nos estiveramos nunha partida de axerrez, home. A oposición en política é outra cousa, non é iso. E para min é máis ben entenderse. Vamos a ver. A día de hoxe estánse facendo varios procesos de contratación. Concretamente, vanse a facer os procesos de contratación de 2 brigadas de 5 membros cada unha delas. Un capataz máis 4 peos. Estás a facer unha contratación de outra brigada de peos forestais de 4 personas por medio da subvención de apoio rural. E vais a facer unha contratación, espero nesta semana, de un chofer de desbrozadora. Vale? A partir de aí vou explicar o porqué, porque menos mal que están grabando e se ven as cámaras, se ven as máscaras tamén. Por qué? Porque hai un procedimento administrativo que non o permite. A mellor desde a semana pasada. A mellor por noso gusto tiñamos contratado o chofer de desbrozadora desde hai 3 meses. Pero os procesos administrativos nós dependemos dun convenio que nos firma a Xunta de Galicia e dunhas aprobacións técnicas que nos dá a Xunta de Galicia. Entonces, cando a Xunta de Galicia, os técnicos da Xunta de Galicia nos dicen está todo en orden, está o plan de accións todo en orden, poden ustedes contratar e poden empezar a desbrozar, nós non podemos empezar a desbrozar. Vale, eso a puntualizar polo teatro que vexo que hai. Entonces, a partir de aí temos para evitar pois eso, sospeitas ou evitar compromisos por parte dos traballadores do Concello, o que tomei xa de tempo a decisión de pedirle a Diputación que mande os técnicos que require o procedimento, por exemplo, para as brigadas forestais. Hai unha condición indispensable que ten que haber un enxeñeiro forestal ou similar. O Concello de Trasmidas non ten un enxeñeiro forestal, tería que contratalo para facer ese procedimento. Estamos falando de 4 peos forestales e de APROL e 8 peos forestales do outro. Para iso non sería necesario, pero para os capataces sí. Para seleccionar os 2 capataces sí que é imprescindible que haxa un enxeñeiro no comité técnico. Si son certos o que usted me está dicindo, estamos incurrindo en alguna ilegalidade, pois, home, teramo que dicir tamén os técnicos que é o traballo diles é que, digamos, o que fan é as seleccións de a maioría dos concellos, xa que a Diputación presta esa colaboración. Entonces eu revisarei e mirarei. Evidentemente o que quero facer é legal. E o que máis me gustaría xa non é só eso. Aparte de facelo legal, ser capaz de montalas. Porque o ano pasado, non sei se sabe, supoño que lle consta, que non fomos capaces de ter máis de 3 peos en cada unha das brigadas. Bueno, pois hai que mellor condicións. Ese 20% que non se trata deso. Xa. Creo que o que usted quere dar a entender, porque ten esa costumbre, querer dar a entender, pero non falar claro. O Concello de Trasmidas ten os mesmos sueldos e as mesmas condicións que teñen os outros todos. De feito, digo máis, hai moitos concellos que renunciaron a ter brigadas precisamente por culpa deso.
Vale? Ou haber unha posibilidade de que poden escoller entre un contrato de máis larga duración a outro que dá menos duración, pois os rapaces terán dereito de poder escoller. Entonces, Pero tamén podo interrumpir. non, é que é así, home. Se se fan as contratacións de SEADA, se fan as contratacións de brigadas da Xunta e as contratacións das brigadas dos concellos, todas no mesmo tempo, e os rapaces teñen posibilidade de presentarse a todas, tamén teñen despois posibilidade de escoller. E a min eso non me parece mal. Intento montar as dúas brigadas, cóstelle o que lle coste ao Concello, porque o ano pasado, por circunstancias, non puideron facer as hectáreas, porque as hectáreas tiñamos que facer as mesmas para poder percibir os cartos de como se estuveran os 5, e evidentemente non se chegou a facer todas as hectáreas, porque era inviable. Teñen que descansar, hai horas nas que non desbrozan, e os turnos de noite non desbrozan. Se iso lle xuntamos que cada vez hai máis concellos que están evitando contratar, entonces aí xuntanse unhas condicións alleas ao Concello de Trasmiras que o Concello de Trasmiras non ten posibilidade de solventadas. Que fais ao mellor daño mellores condicións nos outros concellos onde contratan empresas privadas. E aí sí, aí ao mellor daño boas condicións. A nosa contorna creo que non hai tantos. Máis cerca do que este pensa. Sí, máis cerca sí, vale, pero os outros todos non. Digo que me refería con este tema. Os outros todos o que as ten. Claro que as ten, pero que non as ten buscas. Porque eu sei dun o ano pasado que se quedou sin xefe de brigada en cada campaña e conseguiu un. O que non axuda é que o Concello de Trasmiras... Nós temos dous xefes de brigada. Claro, sí. Por que? Pero que hasta... Ou non lle vale. Hasta este ano... Eu non estou dicindo eso nin poñendo en dúbida... Non, usted pon en dúbida cousas que non debía pôr. pôr. Vostede, que agora ponse polas ramas. O que estou dicindo é sobre o proceso do ano pasado. O deste ano, o proceso deste ano é a primeira vez que se publica antes, é dicir, tan pronto. Normalmente eran dos últimos concellos, o Concello de Trasmiras, en publicar a brigada de incendios, así que eso non mo digan... En que influe eso? Como que en que influe? En que os outros os teñen collidos e este concello non. Como que están collidos? Como que non? Pero como que están collidos? No, estás moi equivocado. A ver, este ano é o primeiro ano que o Concello de Trasmiras... É a súa opinión. Sí, é a miña opinión e son as evidencias porque están aí. Sí, é a súa opinión. Non é a miña opinión, é demostrable. Eso é opinión, non é información. Eu estou lle dando información, usted está me dando opinión. A ver, eu estou lle dando... Usted está me dando unha opinión, porque eso non me diga vostede o que eu lle estou dando. Eso para empezar. Eso estou lle dicindo que é opinión. Eu trouxenlle datos, así... Non me trae datos. Como que non lle traigo datos? Eses datos non me valen. A documentación do Concello. Non me valen. Como que non lle valen? Non me valen, porque unha vez que estaban seleccionados en dous ou tres concellos, escollían o concello que máis lle conviña. Pero que a ver, se o Concello de Trasmiras era dos últimos en poñer as bases... Vale. Van a empezar na mesma época. Xa yo estou adiantando. Este ano sí. Van a empezar na mesma época. Na mesma época. E os outros anos todos? Na mesma época. Pero vamos dicir. Pero na mesma época. É comprobable. Pero compróbeo. No, é que non me dicindo que comprobe. Estou dicindo que non ten razón. E estou dicindo que non ten razón. Eso que vostede di. Vale, perfecto. Mira, yo que lle quixen decir... Ten algo máis que añadir? Deixalo terminar. Deixame terminar. Sí. Vale, pois cando termines, avísame. Ahora non me interrumpa vostede. Non me interrumpo. Como que non? Diga usted o que diga. Ahora podo dicirlo, menos mal. Xa era hora tamén. É dicir, vaime negar que o Concello de Trasmiras este ano é o primeiro ano que convoca as bases das brigadas de incendios tan pronto, cando normal é que hasta o mes de xuño non convoque as bases e as brigadas non empecen hasta o mes de xullo, agosto e setembro. Vaimo negar? E despois respecto ao proceso selectivo do ano pasado, teño documentación, estou lle dando documentación propia do Concello. Cando nas bases ven
e inclúyese que os procesos son concurso-oposición, primeiro fais a fase de oposición, porque está nas bases do Concello, está tamén na lei que lle dixen antes, pola que se regula o emprego público de Galicia. Son todos os procesos igual. Concurso-oposición, primeiro fase de oposición e despois fase de concurso. E ten un documento da lista definitivas do ano pasado na que se fixo primeiro a fase de concurso e despois a de oposición. Eso non se pode facer. Ahora sí, terminei. Bien, pues agora vou terminar. Por deixar as cousas claras. As brigadas que estamos formando normalmente estánse formando sobre todo con rapaces que están estudiando e que se están formando. Estou dicindo a verdade, vale? Así que deixe de facer teatro, deixe de facer carantoñas, que isto vai de algo máis serio. Conteste que non estamos nun bar. Usted non ten a palabra, vale? Conteste. Vais polas ramas. Entonces, a razón básica de que non empezan as brigadas hasta finales de xuño, principios de xullo, é porque os rapaces están estudiando e teñen os últimos exámenes alá por 20 e algo de xuño. Entonces, de pouco vale que queiras correr se os rapaces ao mellor non poden presentarse, incluindo os capataces, xa que normalmente os capataces dos que dispomos os concellos son rapaces que están rematando ese ano o curso. Partindo desa base, de pouco vale que queiras correr se non tes personal ao que poder acceder. Eso por un lado. Por outra banda, aquí en Trasmiras, de pouco vale se analizan os históricos de lumes, onde non se empezan os lumes é a partir de mediados de xullo pa diante, non en junio, máis que nada porque está a erva verde. Entonces é unha tontería empezar a contratar as brigadas de extinción de incendios cando non hai incendios, cando a mellor o que podemos facer é desbrozar e ao cabo de 15 días volver ter o que é os camiños outra vez con erva. Entonces, partindo desas realidades que calquera veciño pode entender, temos que facelo cando podemos, non cando queremos. A partir de aí, xa digo que temos problemas todos os concellos que facemos a contratación directa, que non subcontratamos a unha empresa, porque despois os mesmos rapaces que se presentan ás brigadas de Trasmiras presentanse ás de Sarreaos, presentanse ás de Porqueira, presentanse ás de Blancos e presentanse a todos os do redor. Como é natural e como é lóxico, unha vez que teñen que son admitidos en 2 ou 3 ou incluso 4 brigadas distintas, o que fan é escolle, pois quédome aquí ou quédome aquí. Xa me teño atopado razóns das máis variopintas, hasta incluso algún capataz, algún ano que quedamos sin capataz, preferiu marchar de peón pa outro concello, pois simplemente por mero feito de ir cos amigos dele. Pois, se a elección di, pois que lle van facer? Eu, máis do que lle roguei, por favor, que estás fastidiando a 4 compañeiros que van quedar fora por culpa de que non podo formar brigada. Está no seu dereito. Non son o alcalde de Trasmiras, nin o alcalde de ningún lado, e naide para lle quitar ese dereito. Entonces, o que sí que teñen feito outros alcaldes é coller e prescindir das brigadas. Non queren as brigadas. É a opinión deles e é a gestión deles. Nós non. Nós queremos contratar. Na reunión que tuvemos os alcaldes coa Dirección Xeral de Montes e de Prevención de Incendios, así reflexarase na acta,
O alcalde de Trasmiras planteou unha posibilidade. Por que? Xa leva planteando 2 ou 3 anos. Por que? En vez de 2 brigadas, non se nos daba unha brigada en 6 meses. Vale? Que era moito máis asequible, non estarían os camiños ao mellor tan limpos, porque a erva sigue nacendo, pero si ao mellor camiños que nos resulta moi complicado os concellos de limpiar, que son os que quedan totalmente abandonados, porque quedan en zonas de rústico ordinario. Entonces, eses camiños poderíamos ya cometer traballos, evidentemente non estarán pa foto, terán erva, non estarán pa coller e que veña ali a xente e que saca o metro e que mida. Pero a nivel de incendios, a poder meter unha motoriveladora ou poder meter a unha brigada a un monte, sí que era moito máis eficaz. A Xunta de Galicia, o que me contestaron é que a Xunta de Galicia que ten que xustificar, isto faise con parte de fondos europeos, e ten que coller e ten que xustificar tamén dunha certa maneira que lle marca Europa. Vale. Pero que de todas maneiras que este ano que se iba a facer un proxecto piloto, e así se está facendo nas mancomunidades de concellos. Entonces, pasos estánse dando, pero a realidade é a que é. Por moito teatro, é por moita opinión que teña usted, eu xa lle digo, e repito, usted dame a opinión, eu doulle información. Vale? Vale. Non teño máis nada que dicir. Hai algún rogo ou algunha pregunta máis? Pero, eu estaba falando unha cousa... Non, eu preguntei se terminara, díxome que sí. Entonces dixen, pues agora vou terminar eu. De todo diferente, é dicir... Perfecto. Ten algunha pregunta máis? Sí. Sí. Traigo 2 peticións dos veciños dos comuneiros de Vilaseca. O primeiro, este sábado, ás 3:30, este sábado día 24, ás 3:30 houbo reunión na que se trataron varias preguntas e cuestións, e cando remataban dixéronme, sabendo que tiñamos esta semana pleno, que lle preguntara porque o último defunto que houbo en Vilaseca parece ser que houbo problemas ca máquina de frío, e preguntábame pola máquina de frío do... Xa sabía que ia dicir eso. Porque mo preguntaron eles. Bien. Básicamente porque... Termine de expor e explícolle. Básicamente porque este sábado volvemos ter reunión por outros motivos, para contestarlle a aqueles que me pregunten que non poidan acceder ao pleno en directo. Teño máis, esta é unha. Outra. Logo, do tema, vostede debeu falar con alguén do que é a comisión por o tema das árbores que están na piscina. Entonces o que me trasladaron é que lles diga no seu nome que pode podar as árbores, pero non cortalas polo pé. O único que ali hai unha finca que está alquilada, entonces debería poñerse de acordo ou avisalo a esa persona que a ten, pois para que se marchen para acceder á poda non lle bote cultivo. Eso no referente a Vilaseca. Despois teño outra de Trasmiras. Se quere contestar máis de Vilaseca, contesto as 3. Contesta máis 3. Vale. E despois, por o tema do parque que temos aquí pegado dos nenos ao pabillón, gustaríame saber si se van a cambiar ou se van a arreglar pois os tobogáns, os columpios, porque están moi deteriorados. Presentan un perigo grave para os nenos e nenas que os usan. Algo máis? Non. Vale. Primeira pregunta. Máquina velatoria. Pois a verdade é que tanto a min como os encargados de mantemento do Concello gustaríanos saber que pasa ca máquina de Vilaseca, de verdade, porque non ten explicación.
pensamos que era que había alguén que deixaba os automáticos adrede, puxos ali un cartel grande no que pon que a máquina deixen explicar no que a máquina non que ten que ter luz sempre para manter a presión do gas e para manter o gas. Entonces, desde o momento que hai 5 máquinas no concello que ninguna delas dá ningún problema, desde o momento que unha vez detectado o problema lle pomos remedio ali ao lado do cartel, está todo o mundo avisado de que non se lle pode deixar a máquina sin luz, non entendemos o que pasa. A min o domingo a mañá chámame un familiar do difunto educadamente, teño que dicilo, cousa que se agradece, porque outras veces me teñen chamado sin moita educación, entonces, vale, cada un iso enseña a educación que ten, pero neste caso sí, neste caso era unha persona educada e unha persona de respeto, e dime, oye Emilio, que nos onte a tarde atopámonos con este problema, e eu dixen, joder, é o mismo de sempre, o mismo problema de sempre, estouche por apostar a que é o gas, a que se quedou a máquina sin gas. Non, aquí na de anda, na de tal, só temos as chaves os responsables e tal, vale, perfecto, pois non sei o que será. Eu collo, chamo o electricista tan pronto colgo con este familiar e me dice o tempo que me leve de chegar de Xinzo a aí. Chegou ali, chámame de volta, Emilio, o gas non está, a presión do gas non dá para o que dá, solamente ten 19 grados, non dá enfriado máis, pero porque se quedou sin gas estuvo sin luz. E dixen, bueno, pois vale, pois o único que me quedou por intentar arranxar, eu me lle fixen a pregunta, sería por o apagón, comproba as outras todas, e dixo que non, isto por apagón non foi, isto é porque estuvo todo o tempo sin todo o tempo de isto nestes días non perdía gas. Estou falando por o que me dicen a min o que sabe, eu non teño nin idea de máquinas de frío. Entonces, o único que me queda é montar un dispositivo que non este ao acceso de naide máis que aos encargados de mantemento. É o único, pero que me parece algo que non me colle na cabeza, porque xa digo, non solamente temos unha máquina, no concello hai 5, e podoche dicir que ninguna das 5 falla, ninguna, nin a dos Cornabois, nin a de Villa de Rei, nin a de Trasmiras, nin a de Abavides. De feito, na anterior vez que fallara o tema do gas, colleuse, foise desmontar, porque son as máquinas gemelas, a de Vilaseca e a de Abavides, foise desmontar o frío, a desora da máquina de Abavides que non había difunto, montouse esa, e tan pronto chegou a máquina nova, montou o que se puido arreglar, xa se puxeron as máquinas todas en orden. Xa digo, se afectara o apagón, afectaríalle a calquera unha das outras máquinas, porque son as 5 iguales. Entonces, explicación, non podo dar ninguna, nin eu, nin os encargados de mantemento, porque pedinlle unha explicación. Porque dixenlle, por que solamente falla esta? Por que solamente falla a de Vilaseca? Eso por un lado. É o que lle podo contestar a máquina do velatorio. O primeiro que me fastidia, evidentemente, é a min, porque, ostras, é desagradable, e menos para as fechas que damos. Pero se hai un defunto, hoxe non funciona, quero dicir. Non, hoxe está en orden. Hoxe funciona. Os días siguientes estaba en orden. Vale. Igual si podemos probar en meter un interruptor rearmable.
Están así, pero o problema é a única opción que temos, a única opción que nos queda é montar un automático, porque a máquina temos que protexer, temos que ter protexida fora do alcance de naide, onde sepan solamente, onde poidan entrar solamente os encargados de mantemento, porque rearmables son todos. Rearmable temos automático, rearmable temos de todos os lados, a todas as máquinas. Ese día do difunto, eu cando fun marcaba, era o principio 19, non enfriaba máis na 19. E eu dixen, bueno, encenderona agora, sabes que cando encende marca moito, e logo vai baixando. Eu pensei, e logo xa me dixeron, Miller, non enfría. E dixeron, pero non te preocupes, non chames ao alcance. Esas máquinas... Xa veo el, esa dixo que era do gas. Esas máquinas teñen que ter luz ás 24 horas para manter o que é o frío do gas. Senón, perde. E non tes o frío. Tu cando lle das, tens que esperar a que enfríe. Xa non, eso sí. Entón, o normal é que tú teñas, é como unha nevera. Tú unha nevera, tela desenchufada, hasta que che colle temperatura, pasa moito tempo. E lle cando se fastidia. Tú tens unha nevera que non a moves, e que tens sempre, que é estática, e que tens sempre enchufada, e dura un mundo. Onde se fastidian é andalas cambiando, e andalas movendo, e andalas escacharrando, que é onde lle moves o gas. O delicado desas máquinas é o gas, por lo menos é o que me están dicindo. Xa digo, nunca tuvemos ningún fallo por culpa deso. Pode haber unha avería, pode haber calquera outra cousa, pero algo puntual. Pero ahora, nesa máquina en particular é sempre por mismo, o gas, sempre por mismo. Que era do gas. Eu pensei que era fora do apagón, foi o que lle dixen, home. Se foi o apagón, como quedaron sin luz, dixen, o mellor foi eso, pero bueno, non sei, non entendo tampouco. A mí pareceme moi canalla que ninguén se dedica a facer ese tipo de... A mí, eu non mo quero creer. Pareceme moi canalla porque... Eu non mo quero creer que se xogue con ese local eso. fai nos falta a todos. A todos. E fastidianos a todos. Yo, tú creo que estabas tamén no entierro nalgún entierro en Vilaseca que foi complicado. Sí. Moi complicado. Por eso digo que nos fastidia a todos. Ostras, directa e indirectamente. Eso doiche na alma xogar con eso. Por eso non quero creer que haxa alguén que o faga adrede. Non o quero creer. O se o fai adrede vai de noite, porque eu podo asegurar que moitas veces ando polo pueblo como calquera outro veciño e non vi ninguna cousa rara. Na parte de arriba sí, na parte de abaixo non. Agora, a única solución que collemos é que nos sentamos e que dixamos que facemos con isto? Que facemos con isto? Pois a única opción é intentar meter unha protección, sí, pero nunha caixa ou nun sitio onde non teña acceso a naide, que non poida ter acceso a naide, máis cor de mantemento, para que esa máquina, inda que se baixen os automáticos do resto da escuela, que non teñen por que a mellor estar encendidos por se acaso queda alguna luz ou que sea, ou que se hai unha tormenta, que por menos esa máquina que teña adaptado unha protección, pero que teña luz continuamente. A ver se desa maneira, porque outra explicación os técnicos non dan. Outra explicación dicen que sea sempre a mesma avería, con distintos aparatajes, porque alguna vez se te ten cambiado o equipo de frío completo, a máquina, novo, e que sempre siga sendo no mismo, pois oi, outra avería non atopan, non dan. Pois é mellor buscar unha solución para evitar seguir prolongando. Que naide poida acceder a eso. No seguinte punto do tema dos chopos, eu levolle pedindo aos representantes dos comuneros de Vilaseca durante xa hai moitos anos, e levolle trasladado a necesidade para poder utilizar ao 100% as piscinas de Vilaseca, a solución de cortar os chopos. Os chopos non se dixen, non se puxeron, pois ao mellor puxéronse co criterio, eu entendo, de tapar o norte e de que fixera abrigo, hasta aí podía compartir. Cal é o problema que temos hoxe? Que están moi altos. Que o chopo é un árbol de moitísimo porte,
Se tú estás nunhas piscinas 2 meses, como moito 2 meses e medio, se podes ter bobrao, e ás 5 da tarde tes a sombrada a mitad da piscina, as máis, sobre todo o que teñen nenos pequenos, queixanse moito. Non sei se é porque non se lle quere negar esa vontade ao alcalde, pero que non se lle nega ao alcalde. O alcalde encárgase de cortalos en 2 días, que é porlle outra barreira que sea moito máis baixa, pois como teñen as tullas. A quen se lle quita o beneficio de poder disfrutar do sol e os nenos e as máis que van todas as tardes para ali. Entonces, eu teño proposto moitas veces, teño pedido da mellor maneira que sei, con toda a educación, dándolle traslado desto. Eu non lle pido para min, eu aí non gano nada. Que podo ganar eu por sacar eso de aí? Ganaba o pueblo se vendise esa madeira. Eu ofrecímelle a que lle buscaba un maderista que lle buscaba a mellor venta posible. Pero, claro, a que se lle está quitando a posibilidade de disfrutar ao 100%, porque os do ayuntamiento, pois, esas follas, pois traballan un pouco máis. Oye, que vamos a facer? As piscinas, todas as follas van á piscina deses chopos. Traballan un pouco máis eses días que a van preparar, pero a mí o que máis pena me dá é que os nenos ás 5 da tarde na piscina dos nenos, dos pequenos, ás 5 da tarde dalle a sombra e os nenos collen frío, senón están aí para comprobar. Entonces eu creo que é unha infraestructura que ten o pueblo de Vilaseca, que é do concello, sí, pero disfrutan aos nenos e as mulleres e as máis de Vilaseca tamén, joder. Entonces, oye, se por capricho hai algún comunero que non queira, que pense un pouco neso, que mañá pode ser abuelo, e ao mellor, cando se dé conta, pois xa estuvo fastidiando a moita xente, a moitos nenos e a moitas máis por detrás. Eu, desa sensibilidade, tamén me gustaría trasladarlle que non creo a maioría, por o que me dicen a min, porque a mí xa me deron esa mesma explicación, de que pense que non. Eu tamén falo cos veciños de Vilaseca, xa me dixeron que o que se falou nesa reunión que foi eso. Houve xente que votou a favor de cortar e houve xente que non. Efectivamente. Non se trata de 10 votaron que sí, 11 votaron que non se trata disso. Trátase de que haxa sentido común e que a xente que o entenda, que é algo que de pouco vale que queiras ter unhas piscinas ben acondicionadas, ben preparadas, sobre todo aquí na nosa zona, que temos os braos que temos pequenos, e que ainda por riba que ches dé a sombra, pois sabes, a mí dame rabia, dame pena non poder utilizarlo ao 100%, sobre todo eso. E digo máis, é que o pueblo está facendo daño contra eles. Por qué? Porque non solamente molestan os usuarios da piscina, que poidan ser de todo o concello, non solamente de Vilaseca, incluso de Nocelo, que por cercanía penso que veñen todos, e eu contento de que veñen, pero é que mesmo a persona que ten alquilada a parcela perde e ten os seus daños, e ten os seus prejuicios, tanto da sombra como das raíces. Hasta onde chegan as raíces dos chopos? Pero bueno, eso xa digo, eu penso que por parte de alguna xente creo que é máis capricho que sentido común, pero bueno, eu pídollo públicamente, pídollo en acta, que me parece que o ideal sería cortalos por o pé, acondicionar o terreno,
intentar sacar os tocós, porque eso filla moitísimo, e eso despois non hai que non gestione, e eu comprometerme pois, a deixar unha cousa ben arranxada e porlle pois, unha protección de tullas como ten o resto ou o que sea. Setos que podes coller e que podes podar por riba da alambrada ou a 3 metros como están os outros, colles e darlle asombrache aqueles metros ali cerca dos, pero non che asombra hasta a piscina, que os chopos asombran ás 5 da tarde, chega a sombra a piscina dos pequenos, que ainda é o peor. Os outros todos ainda non paran, pero os pequenos é o peor. Entonces, naquela esquina da lado de todo é onde se poñen as máis todas cos pequenos, que son as que máis protestan, porque dicen que os nenos que teñen que marchar con eles, que non, ou coller e porlle algo por encima que te coñen frío. Entonces, esa é a realidade. Eu volverei trasladarme unha vez máis. Podes reproducir as miñas palabras. Xa yo pido como un favor, que é como yo estou pedindo. Pero xa o fixe máis veces tamén, É que eso é sentido común. Penso que seguramente case aposto a que tes a mesma percepción que a min, que por parte de alguna xente é capricho, non é outra cosa. Tamén tampouco tens que expresar. Pero a posibilidade de podar non se vai contemplar, quero dicir. Podar, sí, pero que podar é unha tontería. Porque eso, tú colles e tú marcarte. Primeiro xa que hai que mirar de facelo e como facelo, porque eso é moito máis peligroso. Sí, porque está moi alto. Ten unha altura... E non dar metido en triles, hai moi pouca distancia. Tú non dar metido, eso te lo que podar desde unha cesta. Eu, por exemplo, eu que lle dixen ao Dilo o outro día, eu podo traer podolle pedir aos que viñeron a podar aquí o árbol este de aquí que tamén me protestaban as mesmas máis, de que, vale, sombra sí, pero que tanta que lle collían frío os nenos. Bueno, pois vale, pois quítolle tal. Tamén era positivo por o tema de que quitarlle as ramas que estuveran por encima dos caleiros e dos tellados, que enchían tamén os caleiros de folla. Pero bueno, eu collín e dixenlle, vale, vos que se lle fago así isto, que teñan os nenos algo de sombra, pero que non sea tan mesto. Vale, perfecto. Foi o que se fixo. Podouse. Eso mesmo podelo facer ali. Pero ali cal é o problema? Que tú tens o que facer desde unha cesta. E a cesta non a vai metido por medio dos chopos. Porque tens ao mellor 6 metros ou 7 metros. Ou ainda habrá máis. Ainda habrá máis distancia desde a alambrada. E despois a realidade é unha, está todo cheo de pedras e de escombro entre os chopos, porque era onde se botaban as pedras. Se non, pásate por ali e mire, claro, eso non se desbrozou, porque está todo cheo de pedras. Toda a pedra da parcela debeu ir ali. Pásate por ali e mire, que mete ali unha desbrozadora? O sea, está todo cheo de pedras. As silvas, hai unha maleza, eso todo ten que limpar a mão. Oye, venche un madeirista, venche cunha procesadora, collo, sin peligro ningún, pum, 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 vai nos cortando, despois, cunha máquina, tú colles e decentas toda esa zona, acondicionamos outra vez a zona de coller e porlle setos de tulla que queden á altura do outro, e quedaba ben, quedaballe igual, nin se estorbaba a persona que este pagando o arriendo por a parcela, nin se estorbaba os usuarios da piscina. Por iso, a min, o meu sentido común me dice que ten que haber xente que o ten por capricho, de coller e non cortar os chopos, porque outro sentido non hai, xa digo. E despois nos cartos que ingresaba o pueblo. Non é outra realidade, ou por menos é a miña opinión. Vale, pois quedaría a espera do que me diga usted ou que me diga os comuneros. O tema do parque, cando foi no seu día, ese parque fixose cunha subvención, e daquelas fora xa unha subvención bastante grande,
por querer meterlle máis atraccións aos nenos, fíxose en area. Gastouse máis en castillos, en tobogás, o que en xuegos. Deixouse en area, como estaba outro, e así o permitía daquelas a lei. Como ustedes puderon comprobar, estamos intentando renovar os parques infantiles homologados en todos os pueblos. Estamos lle metendo corcho. O corcho vai en función, a grosura do corcho vai en función da altura que pode caer o neno. Cuanto máis alto poida cair un neno, máis grosor ten que ter de colchón abaixo. Por eso intentamos meter, pois olha, hai unhas distancias de seguridade, hai para que poidan ser homologados teñen que cumprir unhas condicións. Para que cumplan esas condicións tens que telo desa maneira, coas distancias de seguridade e con todo en regla. Eso supón unha inversión moi grande. A mellor xa algún por imagen, non por funcionalidade, porque por funcionalidade ainda se poden aguantar. Agora que sí, o que sí que llevamos a facer é o que vostede me dice, un mantemento. De feito, xa lle dixen que estamos, a día de hoxe, estamos contratando unha brigada de 4 operarios máis para facer traballos que temos atrasados, porque con dous operarios de mantemento, pois olha, dá para que dá. Pero sí que a idea é darlle unha volta de mantemento, darlle unha lavadela, porque de estar á sombra e o que lle poida caer do árbol colleron un pouquiño de suciedade, sobre todo o que hai que eliminar calquera tipo de astilla ou calquera tipo de que se poida mancar un neno, que é o fundamental. Eso sí que se lle vai facer. As vallas vanse cambiar todas, porque xa están deterioradas, xa están... De feito, xa non se llevan cambiar. Xa están para cambiar, para tirarse. Vale, estamos pedindo presupuestos para montar unhas vallas metálicas, se teñen un pouco máis de durabilidade, esas duraron para ser de madeira, duraron bastante, e xa non estamos. Pero claro, a subvención tela para parques novos, pero non as tes para o mantemento, entonces temos que esperar a ter partida para meter cartos no que será en cuestión de días, que tamén xa lle adianto. Estamos cos últimos informes do presuposto, chamareinos nuns días para facer o pleno extraordinario para os presupostos para aprobar novos presupostos. Hai alguma pregunta máis? Vostede dixo que me iba a contestar o primeiro que lle formulei cando empezamos o pleno. Vale. Na última ordenanza de basura que se aprobou, ou que se delegou porque refires eso, o que estaba pendiente de pregunta do da basura. Hai 2 plenos, estaba pendiente o da basura, o do lixo. E no último, decretos 127-128 que lle preguntei sobre vertidos. E na ata puña textualmente. No, os vertidos dixenlle que estaba a documentación. Quedou en revisar o expediente e contestarme. Pono ata. Vale, ten os expedientes abaixo, con tal de mirarlo xa está. Non ten problema ningún. Eu non me sei os pero como me dixo que o revisaba vostede e me contestaba, a iso fago referencia ao que vostede... Pois a mellor pode ser algo de Vilaseca. Non sei. Eu ao que me refiro é que están os expedientes a súa disposición para revisalos vostedes cando queiran. Con respecto ao tema da basura, ademais, aparte, o que representaba a toda a comarca da Limia era eu, no momento que se decidiu que era moito máis operativo que desde a Diputación
fixeron a ordenanza para todos en común, porque é moi complicado gestionar 45 concellos, ou é inviable gestionar a recollida de basura de 45 concellos sin ter unha ordenanza unificada. Intentouse ao principio ter unha flexibilidade de que se un tiña unha aprobada era inviable, non das gestionar. Entonces o ideal era pasamos ao plazo seguinte, aprobar todos a mesma ordenanza, todos os concellos que nos acollíamos ao servicio de recollida de basuras da Deputación, ir todos ca mesma ordenanza. A partir de aí hai un cambio de legislación a nivel de Europa, e hai unha normativa europea que hai que cumplir, sobre todo co tema da materia orgánica. Pechámonos 2 días todos os sectores afectados, alcaldes, técnicos, asociacións, e todo para darlle unha solución e darlle un encaixe a cumplir esa normativa europea que temos a obligación de cumplir. Todas as recollidas de basura de España. Despois vas por aí outros lados e recollen cada un como lle parece. Eu outro día estuve en Coruña e aquelo é que non entendo. Nun casco vello, 5 contenedores, cada un pon a cousa, grandes de autocarga de camión. Pois non sei, hai cousas que non as entendo. Unha das opcións era facer que por o quinto contenedor, bolsa contenedor marrón, para que a xente só botar ali a materia orgánica. No rural é absurdo. Eu fui un dos que o dixe. No rural é absurdo. No rural todo o mundo ten maneira de compostar. Unha finca. Maneira de compostar. Antiguamente, porque agora xa non é xa tan normal, pero antiguamente, na época dos meus abuelos, iba todo cara a corte e para os animales. Os cas comían as sobras dos platos e as pitas comían o resto da ensalada ou comían o que tiñas que tirar e reciclavas xa por eu penso que intuitivamente non tirabas eso. Pero os tempos van cambiando. Hoxe temos vivindo nos pueblos a maioría de población jubilada, pero xa non é aquela xente jubilada que tiña aquelas costumbres. Hoxe ves moitos matrimonios que están jubilados, pero non teñen animales, non teñen pitas, non teñen casa, non teñen gatos, non teñen a quen darlle. Entonces, o que se fai é pruebas, tanteos de o que vai aos contenedores. E collense, hai técnicos da Diputación que collen, van a un contenedor aleatoriamente e miran que se tira aquí, a parte de escombro, a parte de individuos, que deso vai moito. Os contenedores tamén se tira materia orgánica, restos de cociña, moito. Entonces, collemos e deixemos que solución lle damos ao quinto contenedor. Eu fui un dos que propuxen o que vostede está dicindo, que no rural que eu non vía esa problemática, que tiñamos que defender o compostaxe individual de cada un dos usuarios cun desconto na tasa, e coller e foi o que se fixo. Entonces, o que se fixo foi que para ser funcionales, que a gestión íntegra do servicio que a tiña que facer a Diputación, os técnicos da Diputación. Entonces, este ano se veredes no presuposto, o Concello de Trasmiras non vai obter
terá información, pero non, hasta ahora, a Diputación calculaba un coste presupuestado de cuánto podía valer o que é o servicio. E despois había un coste real do que realmente valeu. E había unha compensación. Normalmente, o que cobraba a Diputación de Basura en Trasmiras estaba en torno a 60.000 euros e o coste estaba en torno a entre 70 e 75.000, dependendo do ano. Normalmente o Concello de Trasmiras andaba por 12.000 euros que lle tiña que compensar a Diputación do custe sobre o que recaudou. Agora non. Agora vais encargar a Diputación de todo. O que optimice o económico tense que arreglar co que cobre. De a perda, ganancia por lei non pode ganar cartos, ningún concello pode ganar cartos con servicio de recollida de basuras, pero claro, o que se dixo nas reunións foi que se encargaría a partir dese momento a Diputación de todo o que teña que ver con iso. Vale. As razóns ainda non nos contestaron. Eu pedín explicacións de por que o Concello de Xinzo, o Concello de Sarriaos, o Concello de Trasmiras e outros concellos chegaron os dípticos ás casas repartidos por correos na última semana. Eu quería lle traer esa contestación formal ao pleno, porque non ten nada que ver o Concello. O Concello puxo un bando cando viu que se acababa o plazo e que non viña naide. Pero o BOP 249 do 27 de decembro do 2024, e usted, se está en toda a xestión do lixo, debería ser sabedor disto. Non, eu estuve hasta ese punto na comisión. A partir do momento que a Diputación se fai cargo e se queda nunha reunión en que les van a facer as charlas, porque tamén se falou de charlas por os pueblos para explicarle a xente como teñen que compostar, que esa é outra que estamos organizando de cara ao ano que ven, porque serán sabedores vostedes de que todas as a inmensa maioría das exencións fixémolas desde o Concello e fixémolas todas no firme convencemento de que iban a ter fruto. Atopámonos con que houve moitas que nos viñeron denegadas. Cantas salieron aprobadas? Sábeme dar un dato? Ainda non o teño. Teño o pedido, pedimo na última reunión, pedímolo en particular na última reunión que tuvemos, porque agora vamos todos, pedímolo a alcaldesa de Porqueira e pedímolo desde Trasmiras. Que eu quería saber cuántas foron reconocidas, aceptadas, porque a miña mãe compostou sempre. E a miña mãe gestionei eu. E eu estou esperando que lle deneguen a miña mãe. Eu composto na miña horta e veume denegado. Vale, alegaches. Pa que? Pero é problema teu. Pa que? Se xa che poñen directamente que no montón non pode aparecer erva, non pode aparecer palla. A opción é pedir un composteiro, porque estou escoitando que a xente que ten composteiro si lle viñeron outorgadas. Vale. Entonces que non digan que vale un montón da horta, que non vale. Na ordenanza, non. Eso é mentira. Pois está usted contradicindo os seus compañeros da Diputación. Porque precisamente por eso os contradigo. Contestaron que na parte de arriba que tiña a erva que seguía do jardín, que non valía. Tú tes... non. Eso sí que vale. Sí que vale. O que tes é que ter. Tes que ter vamos a ver. Orgánico. Hai que ter un concepto, hai que ter un concepto claro. O imposto da basura non é por restos do jardín. O que pasa é que eu fago todo no mesmo montón igual que o resto da xente, porque tú cando xegas o xardín non vas ir facendo 20.000 montóns. Faz ese montón, botas as mondas dos ovos, das cascas das patacas, das laranxas. E o que mellor che vai ao céspede, sobre todo se está cortado cunha máquina de cortar céspede que vai moidiño, e iso é o que mellor composta. Pero, independientemente deso, eles... Porque eu fui un dos que lle protestei iso nunha reunión posterior a ese pleno, que eu por eso non falei nese pleno.
Eu despois tuve unha reunión. E eu fui un dos que ao meu jefe, por dicirlo, eu pertenezco á sección de medio ambiente. E o meu jefe, quen lle puxo os colores na reunión fui eu. Como alcalde, sí, pero porque non comparto o que me dicen. E non é a filosofía do que estamos falando. A mí o que máis me prevalece é os veciños teñen que ter claro unha cousa: os servicios hai que pagarlos, o que teñen que ser baratos. É o que comparto. Nós temos contenedor verde, contenedor amarillo, contenedor azul e contenedor de vidrio. Por riba do ratio que corresponde por habitante. Siempre por arriba. E a ordenanza pon expresamente ao máximo de metros que tú tens que ter un contenedor verde. Se tú tens un contenedor verde no ratio, inda que eu queira, non podo pôr un contenedor na porta daquela veciña porque a muller non camiña e quedalle lonxe o contenedor, porque non me aproban na Diputación. Teríame que buscar a vida por outro lado, ou intentar cambiar o punto do contenedor e que o entendan os veciños, ou que sea, porque na por riba están todos geolocalizados. Os contenedores están todos geolocalizados porque hoxe ven un traballador de Ourense que non sabe a ruta. Entonces ten que ter un aparato que lle diga onde está cada contenedor. Hai que ter un concepto claro. Contenedor verde, o Costa Cartos. Todo que pese, todo kilo que vai ao contenedor verde, o Concello paga. Eso pagamos por peso, por o que entregamos a Sogama. Por eso pagamos. Contenedor amarillo, vendemos o que todo o que vai ao contenedor amarillo, sempre quitando o descuento dos impropios, páganos. Contenedor marrón, e atrás non che o precio que che pagaban por o cartón non era nada, pero hoxe, por exemplo, sí que se nota. Hoxe, por exemplo, estáse cobrando por cartón. Por vídeo, cóbrase. Entonces, a xente ten que mentalizarse deso. Que nos dice Europa? Que nos dice a famosa normativa de Europa? Que temos que cobrar, as administracións que temos que cobrar por uso do servicio, cuantificado a cada veciño que lle corresponde. Vale, eses 2 días que estuvemos pechados, pois este grupo de xente, eu chamei acabo de estar en Suiza, chamei a Alemania, falei con veciños de aquí, oye, como fan en Alemania? Como recollen en Alemania? Como recollen en Bélgica? Como recollen en Francia? Cada un ten o seu sistema. E o que nos están dicindo a nós, que o que temos de tabla rasa, que lle cobremos a todos os veciños igual, eso non sirve, eso non vale. Que temos que cobrar o que faga ben, temos que cobrar menos, e o que faga mal, temos que cobrar máis. O que produce máis kilos de basura ten que pagar máis co que produce menos kilos de basura. Eso é o que nos dice a normativa europea. Por lei, está aprobado. E agora tú, como administración, dalle sentido e dalle fórmula. Os suizos danlle fórmula da seguinte maneira: eles teñen que comprar, ou en Suiza danlle salvaron isto da seguinte maneira: eles teñen que comprar as bolsas nas que tiran a basura, e para cada basura ten que ter a súa bolsa, e cada bolsa ten que ir ao seu contenedor, e recollen ao mellor unha vez a semana, non todos os días. Tú que pagas é a bolsa, tú non che chega recibo da basura. Por lo tanto, cuanto menos tires, menos bolsas utilizas. Cuanto menos bolsas utilizas, menos pagas.
é unha maneira que en Suiza faz así. En Alemania está moito máis, sabes perfectamente no teu bloque cando tens que sacar o teu contenedor. Sabes perfectamente que está identificado cada contenedor con cada vivienda. Entonces, tú emítenche un recibo, tú o camión no momento que colle o contenedor pesa. Vai a unha base de datos. Esa base de datos emite despois un recibo. Eso aquí é o que decidimos esta opción, que os que teñen maneira de gestionar a súa propia basura, que a gestionen eles. Diferencias que pode haber hoxe aquí de España con Alemania. Aquí reciclamos o 20% e queimamos o 80%. En Alemania é ao revés. Ali siguen queimando en vertederos abertos. Cal é a diferencia? Que ali reciclan o 80% e queiman o 20%. Esa é a diferencia. Entonces, nós o que temos é que fomentar e deixarlle moi claro aos veciños que o que non poden facer é tirar, todos o sabemos perfectamente, podría un saco de patacas vai ao contenedor, un carretillo de escombro vai ao contenedor, faz limpieza no baixo vai ao contenedor. Todos eses kilos que van de máis, que non debían ir. Eu sei de algún veciño que colle sega o césped, quita a cesta da máquina e vacía inteira así no contenedor. Cuidado. Pois se vostede sabe, debería chamarlle a atención. Ou ensinarlle a reciclar. Hai cousas que... As cousas se den de boas formas, o que pasa que, bueno, hai cousas que hasta che costa chamarlle a atención. Se a xente reciclamos e despois dásenos solo unha semana para presentar as solicitudes. Entonces, que nos dice a lei que é residuo urbano? Que é o que paga esa taxa? Os restos de cociña, o que sale do hogar. Iso é o que che dice a lei. Por eso lle están pondo pelas que hai moita xente que está ben que fan un montón, pero claro, non se ven restos de comida, non se ven restos de as mondas das patacas, as mondas das naranxas, os restos da cebola, restos de plato. Eso vese, o que máis non sei, eso vese nas fotos que manda a xente. E que agora é o que lle estou dicindo a todo o mundo, culle o que che sobre hoxe, o que che sobre tal, e botalle por encima antes de sacar a foto. No meu hai cascas de naranxas e de ovos. Sí, pero escoita, cascas de naranxas e ovos e patacas, eso sí, pero realmente os térmicos, porque vimos as fotos ali, eles o que querían era que son neste montón non hai restos de arroz, non hai restos de pataca cocida ou patacas fritas, o sea, a comida... Patata elaborada. A comida, o que sobra... Sabes o que te dixen en unha reunión? Pero non, o que sobra... Hai paxaros, hai gatos, hai cas, pasan por ali e terán comen. que especificar non o montón que tes na horta. Eso non tes o can, de que botan un montón dura 5 minutos. No rural... Porque ven os paxaros e comicho. Porque todos vai para o Ver que fai un montón de erva, un Entonces, montón como de non palla, teñes un eso, montón de un residuos. composteiro que ten unha tapa, que impide que entren os gatos, que entren... Tú sabes por que traballas ali, e o resto dos vecinos, por que non se nos especifica? Entonces, eso é a realidade do que foi e o que hai. Estamos en facer, eu que estou reclamando que se fagan esas, estáse contratando xente para inspeccionar e para facer esta labor de charlas e concienciación, de explicar aos veciños como o teñen que facer, independentemente do que pon o díptico, dicirlle, ustedes teñen que facer así, así e así, e se ustedes cumplen estas 4 normas, que tamén é asequible, é fácil de facer e de cumplir esas condicións, non habrá xustificación para non lle salvar esa
esa rebaixa do recibo. A partir de aí, agora que nos colleu a todos así un pouco a desmán, nin eles contaban con tanta solicitude en tan pouco tempo, tal. Na Diputación, mellor que a Paquita non o sei eu, independentemente do que me puideran haber dito, que era, puxéronse a traballar para o servicio, digamos, os outros servicios. Entonces, agora vamos a facer de cara ao ano que ven esas campañas de concienciación para que a xente cumpla eses 4 requisitos que son imprescindibles para que os técnicos poidan firmar e poidan, digamos, facer a inserción desa parte da tasa, e punto. E a filosofía é esa. A filosofía é cuanto menos kilos vayan de materia orgánica e de peso o contenedor verde, é o que vai provocar que nos baixe o recibo de basura, porque é a única maneira. Vale. Vostede xo dixo, teatro barato, que non esperaban que en tan pouco tempo recibiran tantas solicitudes. Entonces é teatro barato que venderon, vamos vos bonificar, e non daban, non deron pé con bola, nin especificaron, nin aclararon, nin... Estou dicindo que eso é hacer o Concello de Trasmiras. Eu estou falando, acabo de citar a Diputación, escoitoume ben, non? Sí. Entonces fixeron un teatro de vender que se iba a facer unha bonificación aos veciños e veciñas que reciclamos, e deronos unha semana. Na semana salimos en bandada todos a presentar as peticións das subvencións, desbordáronse, non especificaron para que ahora veñan denegadas. Home, pois, servizo nefasto da Diputación, Non. Pode trasladar por si. Poderá ter algún fallo que como ten. Agora, na Diputación, se hai un servicio que funciona e que ten o reconocimento a nivel nacional, xa que outras provincias veñen a aprender como estamos facendo as cousas en Ourense e na Diputación de Ourense. Podo yo, xa lle digo, un fallo pode ter calquera, igual que digo unha cosa, digo a outra. Se hai un servicio de recollida de basura en España que ten reputación entre a nivel incluso de empresas privadas, é o da Diputación de Ourense. Eso tamén yo digo. Pero cando fallo repercute nos bolsillos dos veciños, non vai a bonificar a Diputación este ano o recibo porque nos equivocamos e demos un prazo moi corto. Non. Vamos a pagar igual. Desde o Concello estamos prestando a todos os veciños que veñen a nós a facer as alegacións, asesorándoos o mellor que podemos, interesándonos por cada unha das solicitudes. Os que veñen a nós, os que non veñen a nós, pois evidente nos a casa temos que ir con campañas de concienciación e ir aos pueblos e explicalo e tal, pero non podemos dicirlle, a ver, tú, como o tes, como o faz, telo que facer deste xeito, telo que facer deste outro, faille buratos máis gordos ao composteiro que así non cho aceptan, demais, bótalle restos de cociña por encima, non mo deixes solo ca erva do jardín por encima, porque se lle sacan a foto eso non che van a aceptar. Entonces, por eso o digo. De todas maneiras, hai unha cousa que é clara, xa dixe, estáse dentro deste plan, van unhas contratacións de persoal que vai a andar por todos os concellos da provincia de Ourense asociados ao servizo da recollida de basura, revisando aleatoriamente os composteiros e as exencións. O sea, que en calqueira momento pode aparecer unha persona que se identifica e que che dice, mira, usted ten esta bonificación, enselleme o composteiro. E esta persona vai facer un informe, vai dicir se é verdad ou se é mentira.
o que ten. Eso tamén lo estamos dicindo a todos os veciños que veñen a nos. Vale. Non sei se podo explicar un pouco máis, pero eu creo que expliquei prácticamente a realidade de como está hoxe o tema. Yo trasladei as queixas de moitos dos veciños. Perfecto. Así me consta tamén. En eso estamos, en rectificarlle pois os que quedaron este ano sin exención, a ver se po ano que ven logramos que lle acepten a todas as persoas que composten, claro. Vale. Nada máis. No. Bien, levantamos a sesión.